Vale, pois vamos alá. Creo que estaba cunhas covas. Aí está, sí. Que tiña unha serie de puzzles cunhas vías dos tren. E deixeino aquí outro día porque o xoves porque se fixo tarde. A verdad, o dito tiña pensado continuar xusto o día seguinte ou sábado, pero ao final non puide. Vale, vamos a ver. Aquí vexo que hai varios elementos a ter en conta. Vale, hai vale, xa entendo. Parte do que hai que facer. Este xogo tende a dar tiróns en certas situacións. Vale. Non dé a puñetazo, non. Vale, vexo que isto vai se encher de auga. Efectivamente. Se o sigo traendo conxélase a agua. Isto supoño que é aire quente. Vale, xa como que aspira, non? O que pasa é que ao pasar por aquí creo que se desconxelará. Non sei cal é o obxectivo deste vagón. Veamos. Que isto absorbe auga. Curioso. Boas, Farum. Sí, bueno, non é a primeira vez, pero sí, xa facía tempo que non facía un stream nocturno. Como decía antes, pois pola tarde non me apeteceu. Sí que tiña pensado abrir a eso das 7:30, 8. Vale. O problema aquí é que non sei con que obxectivo. Non sei se hai forma de apagar ese lume. Igual se lle boto vento. Non parece que o poida apagar. Pois... Claro, o problema de deixar esta media respecto a outro día é que igual aquí se me vai escapar algo ahora. Vale. Hai aquí outra porta. No, pero non podo usala sin vagón. Esta é unha porta? Sí. Vale. Deixan claro que os raíz non se poden usar. Se non é co vagón. Están un pouco molestos os tironcitos esos, É algo do xogo que deben correxir, na miña opinión, porque é bastante molesto. De feito, xa o comentei no outro stream que o problema que eu vexo, o
sea, non lembro, pero ao final, claro, fai moito, al menos 2 anos e pico que non xoguei o capítulo 1 cando salira o xogo, pero non lembro que dese eses tiróns tan frecuentemente cando xoguei no seu día. Sí que é certo que a mellor sí que os daba. Vale. Acabo de ver un mosquito aquí. E se non era un mosquito, era algo que voa, pero para mí que era un mosquito. O sea, esto para mí que fixo xiralos todos, ¿no? O da dereita. Este solo fai xirar 2. Curioso. O sea, esto fai nos xirar todos. Vale, fácil. Al final hai que pensar como si este movese solo da dereita, este solo do medio e este solo da lá. Porque que mova este os outros dous danos igual, porque despois podemos axustar con este e este, vale. Puxeno así, pero realmente, bueno, no, este diría que, bueno, bueno, non sei, igual non debía quedar así, pero non hai forma de que siga recto. Igual despois de que teña o vagón aquí podo cambiarla o raíz para que vaya para aquí. Entendo que teño que chegar con un vagón aquí. Non sei se isto se resetea. Sí. O sea que basicamente fixo o parvo. Entendo que teño que chegar con un vagón aí. Uf. Vale, se hai unha cura ao outro lado. Uf. Mierda. Nah, non vou salir vivo de aí. E co chiste desta oscuridade é que fai dano a todos os personaxes, É a carallada. Pois estou un pouco atascadeta agora, porque hai tantos camiños posibles, pero ao mesmo tempo nada que facer nos camiños que atopo. Vamos a ver por aquí. Vale, aquí hai un bicho. Vale, aquí creo que nunca estiven. Eso de que o torbellino se atasca a veces de esa maneira. Vale. Curioso que o xogo non che deixe pasar a través das vías. Aquí supoño que habrá moedas. Bueno, un punto de medalla, que tamén é o que suele haber, porque outra cousa non dan. Isto non sei o que é. Se é algo que crea vagóns e o que cousa de... Para que sirve isto? Non teño nin idea. Solo sei que é outra habitación na que non podo facer nada ahora mismo. Aparentemente.
Vale. Creo que o que teño que facer é que de alguna maneira chegue auga aquí para subir o nivel deste charco e poder pasar coa táboa. Pero o problema é que cando uso isto para enchelo aquí, esta auga, este tubo absorbe má auga e quedo sen ela. Entonces non sei que carallo teño que facer. Vale, acábaseme de ocurrir unha cousa. Espera. Pois vai. Se as explosións non moven o vagón, o meu gozo non pozo. Boas, brasileiro. Xa volveches a darlle a beta? Porque se estás intentando facer humor non ten gracia. Vale, vamos a ver. É imposible pola túa cun ordenador de merda, obviamente. Eu pude xogar perfectamente. Vale. Pois non sei como facer. Porque isto vaime o sea, chegar ao lume e isto absorbe má auga. Porque claro, a idea é que este tubería absorba a auga para volcala aí. Pero como hai esta merda aquí, ten que haber algo nalgún lado que desactive esta tubería. Estou segurísimo. Ah, xa sei o que teño que facer. Xa sei o que teño que facer. Vale. Hai que lembrar que precisamente aquí podes congelar a auga. Entonces, ahora que esto está aquí, ahora a agua vai por aí e apaga o lume. Perfecto. Entonces ahora podo encher isto de auga, conxelalo para que non me poidan absorber. Mira que era ben sencillo, Aí brasileiro está falando da beta do Monster Hunter Wilds, que eu probei o venres, por certo. Creo que foi o venres, xa non sei. E puden a streamear? Sí, pero non me saleu dos huevos. Así de sencillo. Igual streameando non vai tan ben,
Pero bueno, eu teño claro nun 90% que a beta ha de ser unha versión moi anterior á actual. O sea, quero dicir, xa teño visto antes betas de xogos a mellor, pois imaginadevos que neste caso estamos en novembro, a mellor a versión xogable que se pode descargar a mellor é de principios de ano, por exemplo, ou incluso máis bella. A mellor é feito de o principio de todo, que como é o inicio do xogo, a mellor pois é unha versión moi prematura do xogo. Entonces, por eso non tocar a máquina de vapor en marcha. Necesita altas temperaturas para funcionar. Eso, que o máis seguro é que a versión que puxeron accesible este finde sea unha versión tan básica que ao final, pois eso, dá os seus problemas. Vale, mira, isto pode quentar. Hostia. Curioso. Por aquí non podo pasar. Vale, curioso, esos artilugios poden servir para... O sea, sirven para cambiar a trayectoria dos raíz por algunha razón. Curioso que a explosión nunca desplazaba o vagón tanta distancia. E agora, para a conveniencia da trama, sí. Ajá. Vale. Ahora é o que temos que facer aquí. O que fixen antes, pero agora vendo o vagón. Pasa que ese lume fará que se quente o carbón que hai no vagón e fará algo inesperado. Teño dúbidas. Podría complicar o puzzle este. Bueno, no. Estaba me rayando para nada. Vale. Mira aí a toupa tesa. Vale. Vale, aparece ahora aquí. Vale, esto activa un mecanismo. Ah, mira, puedo... Hostia. O sea, teño que ir matando os bichos.
As explosións non o mataban. Tío, que me matan. Tenía que matar con este, estou jodido. Buenísimo. Ahora hay 3. Un pouco GG easy ao final, Facendo estocadas a show. E non me chegaron a tocar. Vaya lolazo. Vale. Vale, seguimos vendo como avanza o vagón. E entendo que ahora, ao activar isto, abrirá a porta. Ok. Isto para que? Para unha chave. Conseguiches o feitizo da luz. Mantén pulsado LB para elegir a Yami. Para cambiar a magia. Hostia, ahora puedo cambiar de magia. Oh. Hostia, esto creo que hubiera nun vídeo de Ginchu e non me acordaba, tío. Vaya spoiler, non me lembraba, Porque claro, eu que ten haber visto o vídeo hai unha borrada de tempo. Esto asusta aos bichos ou algo? Non, aos bichos suda e apoia. Curioso. O sea, pensei que se cambiaría desde o menú aquí as magias. En plan, como aquí, ves, cambiar aquí. O sea que parece ser que ainda podría ter outra maxia máis. Ou al menos eso dá a entender a interfaz. Que a mellor non ten porqué, pero bueno. O curioso aquí é eso, que con esto cambias personaxe, con esto feitizo, o sea que... Vale. Vale, ahora que podo atravesar as zonas esas, o case volver a elas, porque ahora xa non me lembro nin donde as vin. Unha delas non sei se estaba por aquí. No, aquí non era. Aquí é onde estuve antes. Vale. Teño que volver á zona inicial. Vale, aquí hai un cofre. Un punto de medalla. Vale.
Ahora puedo avanzar por aquí. Bueno, obviamente aquí hubiese morto si quisiese atravesarla a bruto. Ya vedes que es súper larga a zona. O sea, necesitas o feitizo ese sí o sí. Vale, aquí. Vale, aquí. Que un puzzle. Vale, no sé qué significa ese símbolo. Pero podría tener que ver con esta gema que hay aquí. Pues... ¡Que no! Supongo que tenía que usar la luz. Mejor. ¡Oh! Ah, mira, puedo... Curioso. Me mola. Vale. Creo que va a haber un boss aquí. Xa ustedes, su camino vuelve a estar despejado. Muchas gracias. Siempre podemos confiar en ti. Ter a alguien en quien confiar. E eu a quen teño. Ah, que máis dá? Eu válome a mí por mí mesmo. Que ridículo, de Luna poñéndolle a un neno que soluciona os problemas. Vai ter que quedar aquí a camareira. Va a mirar para ela, que estaba claro. Tedesme harta, non vos soporto. Oi. Vamos a ver. Con delicadeza. Isto non sei se podría decirse que é machismo porque se está usando unha muller como un obxecto. Non digo máis. Hostia, activadores de vento. Bueno, está claro que sea un campo de batalla que se vai usar aquí. ¿Crees que ahí está a saída? Ven agora as Ketchum. Vosotros tamén escoitades pasos. Que facedes aquí? Vos sodes os rapaces dos que me advertiron. Seguro que o derrumbamento de antes foi cousa vosa. Ese neno estaba na reunión do restaurante. Non vades a sair de aquí. Acabarei con vos. Pero como vamos a pelear contra un neno? Por unha vez estou contigo, chaval. Non podemos pelear. Se hai algo que me enfada é que me menosprecien pola idade.
Oh yeah. Invocador Eneno Prodigio. É enorme, como vamos a enfrentarnos a iso? Entón vaste a quedar aí sin facer nada. Hostia. Bonítimo. Mólame esta simetría, esta paisaxe. Oh my god. Pero esto desactiva a amarela. No. Vale. Oh my god. ¿Esto para qué sirve? Oh shit! Oh, tiña que vir con Yami. Shit happens to me. Tiña que vir con Yami desde o principio. Non mi fixo nada, lol. Toma. Ah, solo puedo... Vale. Hostia, rompemos o cristal. Vale, ahora aparece un chollo novo. Teño que baixar con esta porque claro, esta non tiña que haber subido. Un pouco random eso, pero vale. Oh shit, man. Pensé que o podría evitar co cambio de altura. Ui, a pedra esa. Vale, esa xa non. O límite, Oh shit. Ah, pues al final sí que teño que subir con él. Oh no. Tengo que romper esto. ¡No uses eso ahora! Madre que lo parió. Hostia, o pau quedou de pé. No sé dónde... Vale.
Mar, aparta de aí. Ola vai. Que casualidade. 73, 74. Subeulle, non pode ser, Marc. Mar, vou axudarte. Se hubiera estado con él, quizás se hubiera podido salvar. Pero o maldito pánico non me deixa facer nada hasta que é demasiado tarde. Non vou usar a miña arma de emerxencia para estilo calaveira. A arma de emerxencia? Que acaba de facer Aki e por que non o fixo antes? Acaso Aki tomou prestado un papel de Mark? Tuve que gastar 3 fíos da bufanda. Non me quedan moitos máis. Como te encontras? Estou ben, a roupa... A rocha apenas me deu. Chaval, como venciches a calaveira? Nunca nadie vencera as miñas invocacións. Como pode ser? Es moi bo para a túa idade, pero quédache moito por aprender. Que habrá levado a actuar así, a traballar de cazarrecompensas? Ainda estamos a tempo de axudarlle a facer cambiar. Ten incluso consigamos sacarlle información de Ghost. ¡Qué casualidad! ¡Qué casualidad! Doulle de che. Rápido, levemos a un hospital máis cercano. Hostia. Ahora olvidaríase da memoria, claro. O sea, en plan, perdeu a memoria. Me refiero, olvidaríase da memoria. Boa forma de dicilo. Es que está claro que agora ou non desperta ou directamente ten amnesia. É terrible que terminase así, máis sendo un neno. Espero que se recupere. Debería estar estudiando nun dojo e non facendo de cazar recompensas. Xa fixemos todo o que podíamos facer por el. Si, o mellor será descansar nunha pousada e seguir con o noso viaxe ao norte. Será se recupere pronto. Se agora de onde? Ten un omega dibuixada. Oh, vale. Isto que é? Un hospital ou era a posada? Ah, bueno, si, é o hospital. Boa, brasileiro, boa. Bo intento. Si eso conto despois. Non sei se teño que ir aquí agora. Vale, 101. Non sei se teño que ir hasta aquí, pero... Entendo que sí. Sí. Aquí gusta... Hostia, a habitación... A habitación super aproveitada, As 4 camas nunha habitación... Mi madriña. Aquí gustaríanos falar contigo. Sí, respetamos que non quixeres pelear. É perigoso e non podemos obrigarte. Pero moléstanos que teñas unha arma segreda e só a uses no último momento. Exacto, provocaches unha explosión en Mori e ahora tamén na mina de Coltán. Poderes haberlo usado dende bo principio e quizás máis non houbera resultado ferido. Bueno, por mí non vos preocupedes, estou ben. Se nos dis cales son as túas opcións, non poderemos contar con eles para planealas nas batallas.
Tedes razón, aínda que é un segredo do pobo de Cagua. Contarévolo, pero prometede que quedará entre nós. A bufanda que leva é un arma que me deron para defenderme. Todos os alumnos do Dollo de Cagua reciben unha ao graduarse. Cando arranco un dos seus fíos, convértese nun explosivo. Pero non hai demasiados, así que pronto agotaránse. É por iso que intento reservalo como último recurso. Xa vexo. Gracias por contalo. Canta máis comunicación haxa entre nós, máis fácil será avanzar. Sinto moito o ocorrido. Non te preocupes, o importante é que o entenderas. Agora descansaremos un rato antes de partir. Vale. Outra vez o flashback este. Está soñando outra vez o fulano. Outra vez o mismo sono. Aquí, por que estás triste hoxe? Os meus pais dixéronme que pronto nos iremos a outra cidade. É verdade, cando era pequeno vivía nun pobo hasta que nos mudamos de cidade. O sea, a cidade. Que foi da amiga daquele entón? Vale, esta é a música que pon cando están descansando. Vale. Xa descansei. Vale, a ver que me espera ahora. Hostia, a camareira. Hostia puta, por fin vos encontro. Abandonastedesme na mina. Tedesme harta, pagademe os 35 da conta do restaurante. Solo 35. Vedes, non era tan difícil. Pues a verdade que non. Hasta nunca. Mi má, esta vai nos ter tirria hasta o fin dos tempos, confirmado. Deixando os nosos problemas persoais a un lado, quería darvos as gracias. Mentras viaxei con vos, entendí por que peleades. Aqueles mineiros foron enganados e non son conscientes de eso. Espero que logredes acabar co problema de raíz. Moito ánimo. Menos mal. Ahora sí, retomemos o noso camiño hacia a base de Ghost ao norte de Flatworld. Vale. Cando sexa maior, estas semillas convertiránse nunha árbore xigante. Non sabía que che gustasen tantas plantas, sabes? Sí, quero plantar semillas por todas partes. Vale. Non sei cara onde teño que ir agora. Pero vamos a ver si teño que ir aquí. Ah, no, aquí é donde estuve antes. Este é a mina. Fixadevos se estou desorientado, que xa non sei. Vale. Vamos a... Hostia, ahora cambiou. Vale. Igual teño que ir por aquí. Vale, teño que entrar xusto por aquí porque senón... Vale.
Te damos sol aquí de cheo, eh. Vale, ahora podemos avanzar por aquí porque tenemos esta habilidad. Vale, presión de quita. Mientras tanto... Vale, igual se me van a joder aquí. Están aí os villanos. Silve, quería felicitarche polo traballo que vostede e os seus subordinados están facendo. Gracias polas súas palabras. Espero estar extraendo o suficiente coltán da mina. Non o dudes, Silve, estaré encantado de recibirlo na oficina para felicitarlo en persona. De feito, fai tempo que non o vexo. A propósito, as cousas están resultando tan fáciles como pode parecer. No, as cousas non están resultando tan fáciles como poder parecer. Pensei que puñía que ese non o puñía. Este non será o pai de Aki, estou no vendo xa. A xente poderosa a quenes non lle gustamos e nos poden causar problemas. Estaría ben reforzar a seguridade das instalacións de Ghost. En canto a súa defensa persoal, sugiro que aprenda a facer maxia. Hostia, aprender a facer maxia? Pero nós non temos esa capacidade. Acaso vostede... Así é. Eso ten fácil solución. Xente Goldman ten unha visita. Permítelle entrar. E o ser humano que veo enseñar maxia. De acordo, que pase. Este era un dos que estaba... Bueno, un dos villanos estos. Os nosos héroes acaban de chegar a Kita, a rexión norte de Flatworld. Logran reunirse cos seus pais a pesar dos cazarrecompensas. Por que Silvio está tan ben informado dos movimentos de Aki e compañía? E por outro lado, como alguén da Terra pode adquirir a capacidade de facer maxia? Continuará. Vale, pois acabou aquí o capítulo 2. Episodio 2 completado. Pode a xente normal aprender a facer maxia? Aquí termina o segundo episodio. Gracias por xogar. Esperemos que o disfrutaras. O camiño hacia o norte desbloquearase cando o xogo actualice o seu terceiro episodio. Mientras tanto podes explorar e conseguir todas as melloras ou incluso visitar a mansión abandonada do sur. Vale, hai unha mansión abandonada no sur. Vale, non sei se me vale a pena ir tanto para atrás. Bueno, supoño que sí, que ao final tampouco se perde tanto. A ver, xa me supoñía que o episodio iba a rematar despois de vencelo o boss este, bueno, enfrentamento, como lle querades chamar. Estaba clarísimo que iba a chegar a un punto no que se terminaría esto. Mira, facendo así consigo avanzar así de maneira... Será esta a mansión, non? Isto é... campamento. Hostia, aquí non estiven.
que viñeche desfacer aquí? Oh, disculpa, tiña medo de que nos encontraran. Somos os habitantes de Fens. Tuvimos que fuxir do noso fogar porque nos forzaban a traballar na mina. Refíreste a Lewis, o home das tixeiras gigantes? Vencémolo e xa non volverá a amenazarvos. Dilo en serio. 1.000.000 de gracias. Sin embargo, hai outro problema. Además do home das tixeiras tamén está o neno da gorra, todavía máis perigoso. Mientras siga por aquí non podremos regresar a Fens. Como? Que o neno da gorra tamén está fora de combate? Dilo en serio. En ese caso xa nada nos impide regresar a Fens. Estamos eternamente agradecidos. Vide a visitarnos sempre que queirades. Vale. Pois perdome aquí conversas cos NPCs que iba a falar ahora. De todas formas, curioso que digan o da neno da gorra, pero da tipa da escoba non digan nada, que tamén estaba por aí. 50 moedas. 50 moedas. Un punto de medalla, vale. Pensé que iban a ser otras 50 moedas. Dixo que había unha mansión abandonada no sur. Pero eu creo que aquí non hai nada. Vale. Estarán aquí ahora os habitantes. Moitas gracias por liberarnos do home das tixeiras. A tenda de Fens volve a estar operativa e ten produtos únicos. Ter que fuxir de Fens foi unha experiencia moi traumática para todos. Xa tes o cero da pousada desta cidade. Cal será o premio da segunda cara da tarxeta? Esa posada. Vale. Fens. A vosa habitación é a número 102. Deseo-vos boa instancia. Xa que estou, vou mirar a ver como é isto. Vale, 3 habitacións, cuidado. Outra vez con 4 camas, aínda que, bueno, esta habitación xa ten outro xeito, aínda que, bueno, esta cuarta cama parece aquí metida un pouco con o calzador. Vou descansar por descansar, porque realmente teño toda a enerxía. O que si é, podo ir á tenda esa para comprar a suposta medalla que hai aquí. Queres comprar unha medalla? Doble botín, por 100. Sí. E va. Vamos a ver. Vale, doble botín ao vencer a un inimigo. Vale. Ainda que, bueno, o sea, que darame 2 moedas en vez de unha cando, pues non sei se máis adiante habrá enemigos que che dean máis dunha moeda. Explosión de corazón. Non sei para que sirven, a maioría son estéticos, realmente os útiles son as medallas. De feito,
claro, non comprei as medallas dos lugares anteriores. Estou por ir agora. A un dos nosos veciños encanta organizar carreiras en barco. Teste cruzado con ele aí fora. Ah. Vingo, pero non cheguei a interactuar con ele. Porque ten interés en que saíamos cortando a mina. Aqueles magos forzaron a máis povos a traballar na mina. Dame medo que nun futuro outros magos nos volvan a atacar. Pois, podría pasar. Fai tempo que non limpo o sótano e agora dame medo baixar a arreglalo. Ai, aquí non había oscuridade. Oh, pois mira, menos mal que vin hasta aquí porque xa me olvidado. Este sí que é largo o puto camiño, Un punto de medalla, bueno. Os puntos de medalla son gratis. Por eso, debido aos puntos de medalla que teño, é polo que me está interesando máis ir a polas medallas que non comprei. Porque realmente parece ser que isto non é como o Hollow Knight, que tes que saber... Bueno, tes que, digamos, distribuir os puntos dunha maneira, sino que aquí cando vas conseguindo xa podes equipar todo o que teñas. Que non sei se lle estaría ben que o xogo che dera unha opción de cambiar de cidade de forma rápida unha vez que terminaches por certas partes, non? En plan, que houbera unha forma de ir pasando dunha cidade a outra de forma... O sea, o chamado viaxe rápido de toda a vida. Que a ver, non é que se perda moito tempo ir dun lado a outro, pero sí que dá un pouco de pau ter que facelo. Non sei se había tenda aquí en Oasis. A verdade é que non me lembro. Porque aquí xa todo en sí son tendas. Entonces non me queda claro. Eu creo que os huecos que me faltan aquí son das primeiras. O sea, teño este de aquí. Vamos a ver. Primeiro vou ir aquí. Porque en Suna digo vos eu que non comprei a medalla da tenda de aquí. Aí está. Unha medalla brúxula por 110. Mima como baixan os cartos, tú. Vale. Mostra a cantidad de cofres por abrir donde estés. Hostia. Esta sí que me acordo que a comprara no anterior. 2 de 3. O sea que aquí tiño un cofre que non collín. Pero entendo que aquí non é, porque aquí cando entras nunha casa... Hostia, aí están como... Hombre, debulledor, que tal? Están aí en comuna os villanos. Pois chega xa... Bueno, non chegas tarde, senón que xa terminei o capítulo 2 do xogo.
Ahora estaba simplemente explorando cousas pendientes. O dito, esta medalla sí que a comprara na partida anterior. Pois onde estará o cofre que... Ah, mira, aquí. Pois mira que estaba ben á vista, eh. Vale, ahora imos ir a... non me acordo como se chamaba. A Mori. Mori. Vamos a Mori. Era Mori esto, ¿no? Mori, sí. Aquí están xa os 3 cofres. Non sei se había tenda aquí. Ten que haber tenda, ¿no? Aquí. Pero a medalla de aquí compreina. Queres comprar mapa secreto por 100. Isto que é? Un instrumento. No. Vou comprar o mapa este. Eu vou comprar a flauta tamén. Mi madriña. Pois sí que di moito. A ver, podes poñer... Bueno, esta flauta dá máis gusto escoitala, que o outro instrumento taladraba os oídos, tío. Pois non sei se ese mapa segredo indica a ubicación da mansión do sur da que falaba o rollo, pero non teño nin idea. Nesta zona supoño que agora non ten ningún interés. E quitan a música. Vale, aquí é onde se facía un dos enfrentamentos e polo que vexo aquí non ten relevancia ninguna ahora mesmo. Vir aquí. Aparentemente. Aparentemente, porque esto... Ah, vale, sí. Vale, parte do enfrentamento era aquí. Vale. Non sei se sigue aí debullador. Se está... Supoño que estará de tarde a semana que ven, igual que a min. Pois cal será a medalla que me falta por comprar? Vale, pues nada, entonces nada, se marchacho nada. Que outro lugar hai? Ten que ser Oasis, tío. Ou que outro lugar intermedio se me pode estar escapando? Eu creo que en Oasis ten que haber unha tenda, pero non estou seguro. Porque as medallas, aínda que sean entre comillas simples, sí que son útiles ao final. Mira, aquí hai dous cofres que non collín, e creo que xa sei onde está.
sea, hai un que creo que estaba nos tellaos das casas. Vale. Aquí acabas en o camiño. Vale, este era o lugar ese. Aquí supoño que non habrá cofres. Vale. Podo subir por aquí? Ah, pois sí. Mira, aquí está un cofre, a ver se son moedas. 20 moedas. E aquí hai outra escaleira. Aquí está o segundo cofre. 50 moedas. Ah, que me dan moedas incluso cando soltan corazóns. Ou non, non sei, non. Din aí que non. Vale. Vale, eu estes sitios os visitei todos. Este era o reloxeiro. Pois non sei se había tenda aquí. Será isto dunha tenda? Mira. Al menos levo isto. Sea o que sea. Un punto de medalla. Vale. Espera, saíame. Vale. Aquí tenda aparentemente non hai. Porque aquí acabas. Será da zona do inicio que me falta por comprar. Non nos descartaría, Teño que facer así para que me avance. Cagua. Aquí teño 3 cofres sin coller. É verdad que nesta segunda partida non explorei nada esta zona porque como xa o fixe no seu momento, pois así está que non consiguen os cofres. Pois xa que estou vou nos conseguir aquí. Mira, aquí hai un. 50 moedas. Non sei se hai tenda aquí. Entendo que sí. Aquí a tedes. Sí, pero aquí comprei a brúxula, o sea, a brúxula, a medalla. Queres comprar a alga majo. Vou non comprar polo chiste. O boguiño, Quizás haya alguén nalgún lugar esperando poder comela. Vale, isto acórdome que o compraron na primeira partida e ten sentido a mellor máis adiante. E que hai obxectos nas tendas que son estéticos, pero despois hai outros que poden ter unha utilidade máis adiante.
claro, vai ser un coñazo que se non compras todo posible ter que volver atrás. Entonces o ideal é facerte con eso ahora para que non teñas que volver atrás adrede no futuro, non? Pero bueno. Mira, hai un cofre aquí nun balcón. Non teño nin ganas de falar cos NPCs. $50 moedas. Subíronme, ¿no? Porque como siempre espera animación, e desta vez no, espero que me contasen igual. Porque ni me fixei. Quedamos un cofre máis. Que non sei onde podrá estar. Mira aquí. 20 moedas. Pois diría que me falta por conseguir unha medalla, pero a mellor non é dunha tenda, a mellor é dunha parte secreta, como a da mansión esa do sur que mencionou o epílogo. E nada máis. O que si vou ir aquí. Vale, este é un sombreiro e unha chaqueta. O sea, esos son totalmente estéticos. Que os podía comprar para en plan coleccionables, sí. Seguramente esos sean para desbloquear logros no xogo máis adiante, teño clarísimo. Vou volver a Mori porque creo que había un obxecto que igual me convén comprar. Creo que estaba por aquí. Vale, estos diría que son decorativos, ¿no? Voy a comprar este de todas formas. Para ver de qué se trata. Explosión de... Vale, podes facer que a explosión teña un efecto. Vale, ese lagazo moloume. Vale. Está ben o detalle de que podes cambiar o efecto da explosión. Pero sen máis. Pois vou volver ao lugar este de Fence ou como se chame. Iso que temos ahora a medalla que nos dá velocidade, que notar notas, Pero dito, a mellor máis adiante no xogo sí que sería conveniente que tuéramos o recurso de ir dun lado a outro. A mellor aquí como se pode facer maxia, tería mellor bastante sentido que houbese unha maxia que nos permitise teletransportarnos directamente. Creo eu que sería bastante, encaixaría bastante no xogo. Vale, isto daba un efecto. Vale.
comprar esto. Vou guardar o vestiario na mochila. Vale. Por que saíron todas esas cartas voando? Oh no, deixache de escapar os monstros do vestiario. Pero, que vende vostede no artículo tan perigoso? Que remedio. Faremos o posible por recuperar as cartas. A partir de ahora serás Hikaria cazadora de cartas. LOL. Cazadora de cartas. Ahora debes ir tras as cartas que liberastes. Vale. O sea, entendo, xa o supoñía cando vin o... que as criaturas que vayas matando vanse desbloqueando aquí. Quero supoñer. Orbe misterioso. Bueno, quedome case sen cartos. E apareceme aquí o orbe. Pero non podo facer nada con el. Bueno, pois queda aí. Teño claro que máis adiante servirá. A saber cando, eso sí. Vale, aquí hai un cofre que non collín. Pasa que pode estar medio escondido. Mira, bueno, tan escondido non estaba. Bueno. Da un pouco de pereza patearme ahora medio mapa para ir ás zonas do inicio. Entonces vou ir ás zonas de aquí. Hostia, unha carta. É un burato en forma de carta, queres entrar? Sí. Hostia, pois non é o que eu pensaba logo. Hostia, isto que é a modo do boss. Hostia, que me quita 2 corazóns. Hostia, ese é peligroso. Vale, vencido. Morcejo vermello. Encátelle dormir. Se interrompes o seu sono irá por ti. Añadeuse a nova carta ao vestiario. Vale. Vale, pois curioso do o engadido este do vestiario. Non sei se é que significan esos puntos que hai 7 cartas máis. Pero sí que me parece curioso canto menos. Vale, pues vou dormir para recuperar aí a Hikari. Este. E casi que vou deixar aquí o menú este. Vale, pues 6 horas e pico. Bueno, en menos de 6 horas. A ver, se exploras moito como estuve facendo eu, sí que che leves a 6 horas. Ainda que os puzzles, unha vez que os sabes, tamén os resolves máis rápido, obviamente. 2 capítulos, 6 horiñas. Eu aquí neste solo fixen un. Eu creo que aquí o capítulo 1 fixeron máis rápido polo simple feito de xa saber un pouco o que había que facer, aínda que non me lembraba moi ben en algunhas partes. Pero bueno, o xogo de momento
a min, a ver, sen máis, tampouco está sendo aquí, digas, que un xogazo, pero está curioso. A historia de momento pareceme do máis currao que ten o xogo, a trama e o humor particular que ten. E o único defecto que lle estou notando ahora son os tiróns estos, que creo que son porque hai veces que cargan assets ou non sei que carga o xogo en momentos puntuales. Unha vez que os cargou xa non volven a dar, pero hai uns tiróns que creo que non daba cando xoguei no seu momento episodio 1, ou que os daba con menor frecuencia, pero bueno, non sei. Eso, nada máis. Vou no deixar aquí e vémonos no seguinte stream. Ata logo, chao.